O primeiro máis urxente, que comentei o presidente, é a situación de todas as familias que dependen da única empresa de produción de aluminio primario en España, Alcoa. Son 2.000 nóminas, máis un impacto directo e indirecto que isto produce. Estamos falando dunha compañía máis grande de España, desde o punto de vista electrointensivo, desde o punto de vista de nómina, desde o punto de vista de impacto, 30% do Producto Interior Bruto industrial de Lugo depende de Alcoa, e o conxunto de familias que de forma directa ou indirecta dependen de Alcoa chega a 8.000. E trasladei ao presidente a situación na que está vivindo Alcoa desde fai máis dun ano. Pérdidas mes a mes, entre 6 e 8 millóns de euros, precio máximo do megavatio enerxético, estamos falando de 50 euros o megavatio frente a 35, que era o prezo ata o ano 2017, e en consecuencia lle trasladei a importancia, na miña opinión, a emerxencia que se está vivindo nesa compañía, onte ratificada polo Comité de Empresa, que o Comité de Empresa traslada a posibilidade de que os directivos da compañía, os directivos norteamericanos, podan anunciar o peche total ou parcial de esa empresa de aquí ás festas de Nadal. Nestas próximas semanas se vai tomar unha decisión en Pittsburgh, se vai tomar unha decisión que afecta a 8.000 familias galegas. Ese foi o obxectivo primeiro da miña reflexión. O presidente en funcións me traslada que é coñecedor das situacións de tensión que están vivindo as empresas electrointensivas e me confirma que, se é necesario, el faría unha xestión personal para trasladar os directivos de Alcoa o interese do Goberno de España por manter esa compañía aberta e en funcionamento en Galicia.